principio, Testuda foi só unha pequena semente nas nosas cabezas, pero xermolou. Pouco a pouco, e con a axuda de toda a familia, convertemos unha antiga corte deteriorada e en desuso nun espazo precioso e acolledor. Comezamos a deseñar as nosas primeiras pezas, a experimentar con esmaltes, a probar. De repente, un día, tras moito traballo, pero ao mesmo tempo case sen darnos de conta, tiñamos un taller cheo de vida e de luz nun entorno privilexiado. Do noso forno saen pezas de moitas persoas que veñen compartir este espazo con nós e podemos autoxestionar o noso traballo e o noso tempo para poder conciliar todos os aspectos das nosas vidas. Pouco a pouco, comezamos a recibir encargos que nunca imagináramos, como o de Ana Peleteiro para a súa cafetería de Ribeira. Comezamos a enviar paquetes que sacan sorrisos a quenes os reciben, porque acompañan momentos especiais da vida das persoas, como nacementos ou bodas. Abrimos as nosas portas a moitas persoas, creando unha axenda cultural rica e nutrida, porque sí, no rural tamén se pode. Intentamos promover o consumo responsable, que vai en consonancia cos tempos lentos da cerámica que elaboramos. A vida slow, que non te atropella e que che permite vivila de verdade. Tratamos de ocupar espazo, de ter presenza, sendo mulleres do rural. Je suis presque prête et ça va beaucoup mieux. Je mets mon Shetland rouge ou bien mon Shetland bleu? E traballamos duro para conseguilo, porque para nós, Testuda é moito máis que un negocio. É filosofía e proxecto de vida.